Pois damos comezo da sesión plenaria do Pleno do Concello de Rábade do 12 de novembro de 2025. Punto número 1, lectura e aprobación se procede da acta da sesión do 24 do 09 do 25. Non sei se hai alguna relación acta. Nada. ¿Qué? Sí. Votamos. Punto número 2. Toma de posesión de don Juan Baruja Ortiz como concelleiro do Concello de Rábade. Vamos facer lectura do xuramento. A ver, don Juan Baruja Ortiz xura ou promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro do Concello de Rábade con legalidade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, juro. Ven hasta aquí, vamos a benvida, Juan. Vamos a sacar unha foto. Desexarte moita sorte, que vaya todo ben. Bueno, pues, eso, vaya todo que dure. Vale, muy bien, eso también. Muy bien. Pues la única. Así. Muy ben, pois, unha vez que tomou posesión o novo concelleiro, pasamos ao punto número 3, acordo de aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora do precio público pola prestación de servicios culturais e deportivos do Concello de Rábade. Bueno, creo que xa tedes aí toda a documentación, a ordenanza e os informes de Secretaría. Ben, bueno, a presente actualización dos precios públicos pola prestación de servicios culturais e deportivos responde un pouco á necesidade de actualizar unhas tarifas que permanecían sin actualizar dende o ano 2012, maila notable incremento que se iba acumulando, non só de os custes de personal, de mantemento, de suministracións e materiales ao longo de todos os anos. Este axuste non ten carácter recaudatorio, saberán sin duda que iso é así, senón que busca garantir a sustentabilidade do servicio público, permitindo que as instalacións culturales e deportivas continúen ofrecendo unha atención de calidade, segura e adaptada ás necesidades actuales dos veciños e veciñas de Rábade. A actualización dos prezos aplicarase dunha forma moderada e proporcionada, cumprindo a lei reguladora das facendas locais e demais normativa concordante da aplicación, mantendo precios accesibles e prevendo as bonificacións, reducións e exencións para determinados colectivos, como persoas maiores, familias numerosas, persoas en situación de desemprego, co obxectivo de asegurar o acceso universal en igualdade de condicións para todos. Compre tamén destacar que, mesmo tras esta actualización, os precios seguirán aínda así sendo moi por debaixo do custe real dos servicios, reforzando o compromiso do equipo de goberno co fomento da cultura, do deporte, do benestar da comunidade e dos veciños e veciñas, sempre dende unha xestión responsable dos recursos públicos. Bueno, nada máis, non sei se tedes algo que decir. Sí. Que sí. Curiosa esa alusión á xestión con responsabilidade dos fondos públicos. Bueno, eso de que é unha necesidade de actualizar as tarifas, pois non vexo porque é unha necesidade. Con estas tarifas nos levábamos desde o ano 2012 e facendo innumerables investimentos, pois aínda se nos permitía, aínda nos quedaba diñeiro para forrar. No voso caso, pois non solamente acabades co remanente que existía, senón que encima, pois,
contrario ao que despois públicamente decide sempre, non? É que o Partido Popular baixa impostos. Vos desde que chegastis aquí non fixestis nada máis que subilos. E non nunha cantidade moderada, como dis, o sea, unha cantidade moderada, pois podía ser un 2%, un 3%, non, aquí a lo grande, un 30%, como a contribución, que máis dá? Como total, do que se trata é de recaudar, inda que a alcaldesa pois diga que non ten un ánimo recaudatorio. Pois sí, ten un ánimo exclusivamente recaudatorio, porque non se renovaron en absoluto as actividades. As actividades siguen sendo as mesmas ou menos. Non se renovou en absoluto o centro. Por certo, polo menos nas que eu participo, a friaxe é bastante notable. E foi tamén o ano pasado. E ademais, non só as actividades polas cuales fixades as cantidades, que son, falase aquí, bueno, de actividades deportivas, actividades culturais, prácticamente de menores, pero é que as de maiores, que se subiron por decreto da alcaldía, sin aplicación de ordenanza, sin aplicación das facultades que ten a alcaldesa, pois subiron, se non teño mala información, aínda máis, de 10 a 15 euros. Non sei se iso é así, a min é o que me comentaron. Entón xa estaríamos falando dun 50%. O sea, é que o feito de dicir que non ten un ánimo recaudatorio, pois xa me dirás a min que ánimo ten, porque logo hai que ver as actividades culturales. Eu ainda me acordo cando vos facíades alusión a, como chamabades vos, a chabacanería das actividades que se facían anteriormente no Concello, que en realidad vos pelexabades por unha actividade cultural. Claro, unha actividade cultural para vos non é levar a xente da vila a ver unha ópera a Coruña ou a ver un concerto de música clásica a Santiago. A cultura para vos é levalos comer o cocido a Lalín. Pois é un bon xeito de interpretar a cultura, un bon xeito no que o Partido Popular entendo eu que se sinte moi cómodo. Parécenos que é un auténtico e injustificado atropello a política impositiva que se está a levar neste Concello. Normalmente do que se trata en política, sobre todo cando se chega, é de facer as cousas, e unha vez que se acredita que se fan cousas, intentar axustar os recursos municipais para cubrir as cousas que se fan. Eso é o que se fai normalmente. En este caso non, en este caso se deixan de facer e, ademais, o primeiro que facemos é subir os impostos. Pois desde logo, vos sodes o goberno legitimamente escollido polos veciños de Rábade, nós somos a oposición legitimamente escollida polos veciños de Rábade, e iso é o que nos dá a nos o amparo para poder facer estas afirmacións. Se vos defendedes esta política e os veciños de Rábade pois libremente deciden apoiala, pois aí está. Pero a realidade é que non é esta a política que vos dicíades que ibades a facer, porque vos en ningún momento falastis de que ibades a subir impuestos. E de momento xa van 3. Non hai máis que decir nesto. Por a nosa parte, vamos. José Ángel, por Dios, Alejandro. Vale. Señora alcaldesa, vostede di que, ademais, así o di o informe este, que é pola prestación de servicios culturais e deportivos, pero, sin embargo, só vemos unha actualización das tarifas deportivas, non nas culturais. Polo menos aquí eu non atopo no informe. A ordenanza é así, as culturais, pero están definidas na ordenanza tamén. As culturais? Sí. Pero non vexo onde hai subido o precio anterior. Nas deportivas, sí, pero nas culturais non atopamos por ningún lado. Non atopamos o custe anterior, nin o custe... O anterior porque non aparecía na ordenanza e agora tampouco hai. Só se especifica cando hai algunha saída... O sea, só suben as tarifas deportivas logo. Sí, claro. Vale. As das escolas. Vale. Dende logo, non sí que nos parece que ten un afán recaudatorio. Pois moi lexos está eso. Bueno, a nos parece non. Además, vámoslo xustificar aquí. De feito, vostedes como entidade, de feito no punto segundo do informe do secretario, pon que podería fixar prezos públicos por debaixo do límite previsto non, podían ser incluso gratuitas. Eso é o que di a lei, sí.
que poderían ser gratuitas, non, que dice que os precios se poderían Pero que fixar. podería ser A ver, gratuito. a realidade o que dice a lei é que hai que cobrar. Hasta o aquí tope. o que pon, Bueno, pero eu basome no informe que puxeron aquí. Bueno, pero vostede si lei o informe, dice que... leíno bastante ben, sí. Bueno, pois dice que a lei de Facenda que dice que os... Desde está por aquí, non sei onde está. Primeiro... Bueno, está en orden, está aí, no informe que puxo o señor secretario. No informe do señor secretario, no obstante, sinala o apartado segundo deste mesmo artigo, cando existan razóns sociais, culturais ou de interés público que así aconselle, como son estas escolas deportivas, a entidade poderá fixar prezos públicos por debaixo do límite Por debaixo, que é o previsto. que estamos facendo nós, o segundo, sí, iso teño que marcado. Sí, é o que dice, que establece que o importe poderá ser máis baixo do custo, evidentemente. Sí, se pode levar a cabo. Si se pode levar a cabo. En este caso, pois, xa costa bastante leválo a cabo tal como está, como para... Bueno, costará levar a cabo porque vostedes fixeron unha mala planificación. De feito, as contas son como son, que estamos nunha intervención. Eu vexo que vostedes non deben de levar as contas nas vosas casas, porque eu creo que desde fai moito tempo, se vostedes salen da casa, xa solamente con ir á compra, xa saben todo o que subiu dende o 2012 ata aquí. Que ten que ver eso con que estamos a falar? Nada. Vale. Que deben de salir un pouco da casa ou facer pouca inversión fora, nada máis. Despois, vostedes basanse nun informe que me gustaría saber un par de cousas del, que é a técnica de cultura e deporte ten un importe aplicable ao servizo de 7.760 euros e unha administrativa de 2.245 euros. O sea, son máis de 10.000 euros, que quere dicir que só os cobran porque prestan este servicio, ou se non se prestase este servicio non cobrarían esa parte. A ver, eso é o que ven aí, o que ven aí no informe do secretario é unha proposta de gasto, non é o real. Nós o que fixemos foi un estudio con todas as actividades, o custo de cada actividade, as persoas que van a cada actividade. Nós temos ese estudio feito. Ustedes poñen aquí que hai 10.000 euros en unha técnica de cultura e deporte e unha administrativa. Quer dicir que eses cartos non os cobrarían se non estuvesen nas escolas deportivas? Non. Entonces, por que reflexan ese gasto aquí? É un gasto, é un estudio económico con costes e previsións, que iso é o que se usa, como se fai un estudio económico. Quere dicir que se non houvese escolas deportivas, o soldo da técnica de cultura e da administrativa sería menor? Non, hombre, non. Pois entonces, por que o computan en este aspecto? Pero é que é como hai que facer así o informe. O informe ten que ir con gastos ficticios, logo. Non son ficticios, como van a ser ficticios. Señora alcaldesa, se non houvese escolas deportivas, estas dúas persoas cobrarían estes cartos menos? Home, non. Pois entón son datos ficticios. Queren engordar o gasto das escolas deportivas. Home, está bastante claro, é bastante evidente. Está moi clariño nos estudios que se fixeron sobre os gastos do ano pasado. Eu non lle estou preguntando eso, estou preguntando que aquí computan un gasto de unha técnica de cultura e deporte e unha administrativa. Sí. Só por alusións a un informe meu, só precisar unha cuestión que creo que máis ou menos queda ben plasmada polo tenor letral da lei. Isto é un precio público, é un servicio non obligatorio. A lei de haciendas locales dice no artículo 44, que o importe dos precios públicos debe cubrir como mínimo o coste do servicio prestado. Isto que nos obliga, como se fixo neste presente caso, a calcular primeiro os costes, tanto os directos como indirectos, para a prestación do servicio. Neste cuadro que hai aquí, o que se fai, digamos, que é unha estimación aproximada, como dixo a alcaldesa, de todos os custes relacionados coa prestación do servicio. E neste cuadro de aquí, faise unha previsión tamén aproximada dos ingresos ou do rendimento desta ordenanza en función duns prezos en proxecto e dun número aproximado de asistentes por cada unha das escolas deportivas. No caso concreto dos gastos de persoal como gastos directos, na columna de gastos totais están a totalidade dos gastos presupuestarios
que hai para esos dous postos de traballo que son costes directos porque unha parte da súa xornada laboral está dedicada á gestión administrativa ou á gestión técnica das escolas deportivas. Como, lóxicamente, tanto a administrativa como a técnica de cultura e deporte fan moitas outras cousas máis que gestionar escolas deportivas, hai unha columna ao lado onde se pon un porcentaje de imputación aproximado, como xa se fixo en outras moitas ocasións, concretamente no ano 2012, cando se modificou esta ordenanza. E multiplicar ese porcentaje de ascripción polo importe total do coste directo do administrativo nos dá unha cuantía que se suma aos costes directos para a prestación do servicio. Unha vez totalizados, hai que poñelos en confrontación co rendemento do servicio para verificar que, como dixen actualmente, si cubren ou non cubren os ingresos os gastos. Neste caso, como ven, ao final, hai unha diferencia, un déficit de financiamento de 45.719,40. É dicir, o rendemento desta ordenanza en proxecto en ningún caso chega a cubrir, e quedase bastante lonxe, os costes derivados da prestación do servicio, tanto os indirectos como os directos, en función da imputación aproximada que se fixo no informe de intervención do 15% para o caso da técnico de cultura e deporte e o 5% para a administrativa. Nada máis. Podo dicir algo Sí, outra sí. vez? A ver. Eu non preguntei iso. Eu preguntei e vostedes xa me respostou que deixarían de cobrar esta cantidade se non houvese escolas deportivas? Non. No, claro, pero Entonces non a ver, entendemos que se impute aí. pero tense que imputar unha parte correspondente, acabo de explicar o secretario, a parte correspondente. Imputo porque o deciden así vostedes. Pero é que Igual eso que ten se que pode entrar- decidir que sea Pero é gratuita. que eso ten que entrar no estudio previo. Nós non, en que momento nos justifican a nós ese estudio? Nós non temos esas cousas que por exemplo, enseñan vostedes aí. Sí, foi o No, que acaba de ler o ese secretario. gráfico co que subía vostede, Ah, no, eu só lo vexo. no, isto é algo persoal. Isto é algo que fixemos Pois eu aquí non vexo como se pode justificar. Despois, tiñamos unha cousa aquí por os precios de monitores. A verdade é que son 42.000 euros. Me parecen moi elevados. Pois non son moi elevados. Non sei como poden justificar, porque creo que nas escolas de menores non se pasa de 22 ou 23.000 euros. Non sei se chega a 24.000, incluso. Se quer dicir que casi invirten 20.000 na de maiores. Nos no estudio que se fixo aquí, os pagos que se fan das clases están casi en 50.000 Non, non euros. lle estou preguntando, estou preguntando os precios dos monitores. Pois os precios dos monitores é o que Non costa sei cada... cantos monitores hai aí. Pois actualmente 5, 6... Non os teño aquí porque este é do ano pasado. Non sei. Este é o estudio que fixemos o ano pasado. Pero, bueno, cada actividade ten como mínimo un monitor ou en algúns casos teñen 3. En caso de pilates, algunha máis ten... Zumba tamén ten 2. Non sei exactamente, eu aquí non o teño ahora os que temos este ano, pero bueno. A ver, que isto, Máis mellor ou menos deberían o que teñen desglosar este cales son os precios por escolas. E cales son máis rentables ou menos. Ainda que eu insisto, e é No, no. verdade que o meu partido, e así o fixo en algún lado, o partido que represento eu, é que as escolas deberían ser gratuitas. Ese é o que pensamos en nos. Si nos, desde logo, se chegásemos a gobernar en Rábade de xeito solitario, sin ter que pactar con eles, seguramente o fixésemos. Quero dicir, pero a mí que compute que este gasto, que xa é un gasto corrente, que ese gasto iba a existir, que o computen aquí, e encima que son 10.000 euros. Non sei, non o entendo. Rendables non son, nin van a ser, nunca. Eso non vai a ser rentable. Non creo que sea a porque é palabra que imposible. queira decir vostede aquí de que sean rentables. No, Porque rentables sí que son. dixo vostede agora, dixo, non son rentables, acabou de Non decir. dixen Bueno, eso, vale. señora alcaldesa. Bueno. Rentables sempre son porque estamos intentando educar, non? En ese sentido sempre son rentables. Pois eu eso entendí. digo, a ver. Pero acaba de decir vostede, No, non Bueno, dixen. pues. Dixen que tiñan que mirar cales son máis rentables. Eso non dixen que non fosen rentables, Non poña palabras na miña boca que non dixen eu. Vale.
Nada, evidentemente nos vamos a votar en contra, vamos, porque a mí o estudio pareceme ficticio e que digan que non teñen unha afán recaudación, cando suben o recaudatorio, cando suben un 30% a de menores e un 50% a de adultos, vamos, parecenos un abuso, ademais. Moi ben, pues, votos a favor? En contra? Punto número 4, derogación do regulamento do Rexistro Municipal de Parellas de Feito do Concello de Rábade. Bueno, xa teñen aí a documentación. E, bueno, que no seu día, pois, o regulamento de rexistro de unións de feito municipal, pois, aprobouse porque era para dar resposta, non, a unha necesidade social, e coas recomendacións do Parlamento Europeo que poñen as discriminacións por motivo poñen fin ás discriminacións por motivo de orientación sexual e equiparación de dereitos de parellas de feito ao matrimonio. Na actualidade, esta normativa municipal debe entenderse superada, sobre todo dende a modificación no ano 2025 da normativa autonómica na que, entre outros obxectivos, procede a adaptación da mesma ás novas tecnoloxías. Entonces, bueno, non sei se tedes algo que decir a proposta. Bueno, eu só unha cousa, que non entendemos que se traiga este pleno, isto quero decir. Isto é aplicar a lei, aplicar a legislación, deberían facer por decreto e nada máis. Non entendemos que se traiga. No? En outros concellos xa fixeron por decreto, non se levou ao pleno. Facémolo traémoslo ao pleno para... É dicir, é aplicar a legislación, estamos obligados. Sí, que é aplicar a lei. Bueno, obligados non, pero é aplicar a lei con lógica, máis ou menos. Moi ben. Votos a favor? Sí. Moción de urgencia. Moción de contra de decretos da alcaldía. Robos. Bueno, é verdade, sí. Pois, nada, seguimos facendo o rogo de que o horario dos plenos se pase ás 8 da noite ou un horario similar co xeto de permitir que as persoas que non estamos xubiladas pois podamos atender o noso traballo e compatibilizalo coa actividade política que lle dedicamos ao Concello. Nada máis. Preguntas? Sí. Vamos a ver. Vimos a remodelación que entrou en vigor antonte, a remodelación da situación de tráfico de determinadas partes do Concello. Nós xa manifestamos no noso día que en xeral nos parecía ben, pero que había facetas que nos parecía que nos resultaban preocupantes e ademais que non nos parece que se justifiquen en modo algún. E podemos comprobalo. Simplemente fixándonos un pouco estes días, e iso que non fixo bon tempo, na zona do parque de Castelao. Na zona do parque de Castelao, o feito de abrir o tráfico a zona colindante coa avenida José Penas, pois produce que os coches entren nesa calle como que é unha rúa na que enfrentase a unha recta e uns van máis a modo e outros van máis despacio. Pero a realidade é que, cando o tempo permite, ali hai innumerables pequenos xogando dentro do parque e irmáns que andan a carón en bicicleta. E nós foi precisamente o que puidemos comprobar. Como un vehículo se incorporou a esa rúa, tiña evidentemente toda a preferencia porque entraba nunha rúa recta, e dous nenos pequenos que viñan circulando en bicicleta desde diante do Losada hacia arriba, pois prácticamente o vehículo non anduvo moi listo, anduveron máis listos pequenos, pero a realidade é que os pequenos tuveron que apartar do coche, o coche seguiu de frente, pitoulles, e a nos parecenos que é unha situación
que se deu a min cadroume vela nese momento, pero que é unha situación de generar un riesgo innecesario. Pensamos que o espacio que había antes que permitía aos pais e as mais estar sentadas na zona esa cortado o tráfico e vixilar tanto os pequenos que estaban no campo da feira como os pequenos que estaban no parque, pois non sabemos cal é a razón pola cual se eliminou eso e se deixou aquelo pois, como unha auténtica carretera. Entón, a pregunta é cal é a razón que ten a alcaldía para tomar esa decisión e abrir o tráfico a zona de contacto entre José Penas e o parque da Rúa Castelao, da Plaza Castelao. Eso xa o dixemos no seu Sí, momento, pero... xa estaba na... Bueno, a razón eu non a escoitei nunca, a razón, nunca. Pois que nos parece máis axeitada, nada máis. Esa é a razón? Sí. Vale. Ben, unha segunda pregunta. Con respecto ao Pexón, fixemos xa varias preguntas, foisenos dicindo que primeiro que estaba a punto, depois que xa estaba acabado, agora no último pleno, ou no penúltimo, foi que o sacarían para primeiros do ano que ven, pero a realidade é que están chegando a nós informacións de persoas as que se lles está informando, que incluso algunhas están comprando en base á información que supuestamente teñen do Concello. Eu, a verdade é que ofréceme moitas dudas eso, non? Ofréceme moitas dudas que suceda eso. Pero o que sí que me chama moito a atención é que un goberno municipal teña un plan xeral escondido como algo, como se fora algo o que ninguén ten dereito a ver, non? E nós recordamos, cando nós fixemos o plan xeral, que todos os grupos políticos, Partido Popular, Independiente, Partido Socialista, naquel momento participaron na elaboración de todo o plan xeral, na elaboración de todo. E había unhas actas nas que se recollen as propostas de cada grupo político a cada situación. Neste caso, non. Neste caso, o equipo de goberno xúntase, bueno, non sei se o equipo de goberno, eso xa igual é moito supoñer, parte do equipo de goberno, alo menos, xúntase e decide o que vai ser o plan xeral. É dicir, decide o que vai a ser o futuro urbanístico de Rábade, o cual teñen todo o dereito do mundo. Pero, claro, o feito de que ninguén, e vou a dicir ninguén, non sei se alguén a ten, pero que en principio ninguén, só eles, teñan a información do que vai a ser o plan urbanístico de Rábade, a nós, desde logo, sí que nos pon en estado de prevención ante xente que nos dice que ten información e que gracias a esa información está comprando parcelas. Home, eu creo que isto, non sei que interés ten o equipo de goberno en escondelo, xa non digo en dar participación aos partidos de oposición, que eso é unha decisión que terá que tomar o equipo de goberno. Bueno, perdón, que xa tomou o equipo de goberno. Pero dalo a coñecer e que o coñezamos todos e non que se ande coñecendo en pequenas dosis pola porta de atrás, pois parecenos un erro. Entón, a pregunta é, cando ten previsto, en que data ten previsto facer público, de público coñecemento, a proposta de plan xeral que o equipo do Partido Popular está facendo para Rábade? Pois, próximamente. E digolle próximamente porque a fai nada enviaron o plan, vexo que sabe vostede máis que a min, porque eu nin se lle comentou a ninguén nada do plan xeral, me refiro a ningún veciño para que compre nada, porque eso non ten lógica ninguna. Eu digo que me dicen a min, e eu dixen que eso que me costaba moito creelo. Xa sabe máis que a nos. Vale, no, o plan seguro que xeral non. Están modificando ahora unha serie de temas que había sobre saneamento que estaban mal, e están modificando eso, senón xa estaría listo. Pero tuveron que modificar unha serie de cousas de saneamento. Pero que ten que ver o saneamento ca ordenación urbanística? Pois ten que ver. É que ten que ver? Ten que ver. Pero que ten, claro, sí, ten que ver, pero que ten que ver? Ten que ver unha serie de cousas que había que modificar, non había que modificar, tiñan que estar no plan xeral que incorporar.
Pero en que influye eso para coñecer a ordenación? É dicir, se unha parcela vai ser edificable, se non vai ser edificable, se van a poder dar 3 pisos, se non se van a poder dar 3 pisos, se pode edificar pegados, que ten que ver unhas cousas que hai que incorporar do saneamento con iso. Terá que vir o plan en condicións para poder mostrarlo. Pero logo, cando nos dixeche... que ahora mesmo... Pero cando nos dixeche en abril que estaba prácticamente feito... Pero non son a redactora do plan. No, bueno, esperemos. Se a empresa redactora do plan non o presenta, non o dá feito, pois... Bueno, a resposta Os problemas non son nosos, evidentemente. Bueno, home, é logo de quen son. Refírme a que se ten problemas por presentalo por algún motivo, pois, se non o presenta... Pero que ten que presentar o plan xeral é o Concello de Rábade. Quer dicir, hai unha empresa que o Concello de Rábade contratou, que xa quedou claro. Entonces, que eso de que os problemas non son nosos, home, eu... Hasta aí... Xa me entendeu, penso. No, a verdade que non, Pero bueno, a resposta é próximamente. Sí. Vale. Entonces, a seguinte pregunta era, se hai persoas, ademais de algúns membros do equipo do goberno, que coñecen o Pexón? E, bueno, o equipo redactor, por suposto. Sí, claro, evidentemente, os técnicos municipais, ademais. Os técnicos municipais, nada máis, que usted saiba. Vale. Con respecto ás actividades culturais de Nadal, bueno, estamos a mediados de novembro, eu lembro que aquelo que vos calificaba desde actividades chabacanas, que, pois, bueno, permitían que en Nadal houbera concertos, pois, como Eladio e los Seres Queridos, como a Banda da Loba, como de Vacas, quero dicir, además de concertos de fado, houve diferentes actividades no Nadal. Pero vimos observando que desde que vos chegastis, pois vos limitastis a facer o bingo, a facer o baile con un DJ e prácticamente nada máis, é dicir, os talleres dos pequenos e nada máis. Entón, a pregunta é, vai haber algún tipo de reforzo nas actividades culturais con respecto aos que hubo nos últimos anos nesta campaña de Nadal? Pois estánse preparando agora mesmo. Estánse preparando agora mesmo. Vale. Ben, vimos tamén un decreto de alcaldía no que hai unha contratación a unha prestación de un servicio relativo á limpeza do municipio, a unha empresa Into Consulting SL, unha empresa de Pontevedra, que, a ver, nós éramos coñecedores de que nun primeiro momento do goberno anterior quedara un traballo feito polo Servicio de Medio Ambiente da Diputación e co Eixo Atlántico, proxecto que inicialmente o equipo de goberno rexeitou aquí, que posteriormente retomou, según se nos informou neste pleno, que despois optou por rexeitar outra vez, e agora vemos que se contrata por 5.800 euros, 5.808 euros, a contratación de un informe ou de unha asistencia técnica para a contratación. E eu, con respecto a isto, quería dúas preguntas. Primeiro, que tedes pensado pedirlle a esta empresa, é dicir, en concreto, que queredes que vos faga e en que línea, e segundo, por que decidistes contratar esta empresa? Pois é unha empresa que está a facer un informe solamente para a limpieza viaria. Sí, claro, para a limitación de limpieza viaria. Sí. É un informe para completar as necesidades que temos, que hai en Rábade, para así poder licitar. Pero o informe para as necesidades de limpieza viaria estaba feito. O Eixo Atlántico... Estaba feito para a recollida de... Non, é limpeza viaria. Estábamos dous. Pero iban xuntos. Claro, iban xuntos, pero hai a recollida de lixo e a limpeza viaria. Bueno, este é para a limpieza viaria. Pero que non vos gustou do outro informe para decidir contratar este? Porque estamos falando de gastar casi 6.000 euros. Lo que as necesidades son outras é diferente. Iso está. Non hai outra... Pero cales son as necesidades... Para poder licitar, pero cales un estudio en condicións de o que necesita este Rábade. Eso foi o que se contratou.
Xa está. Pero cales necesidades non contemplaba o outro informe que non costaba nada e lle pedides a este informe que costa 6.000 euros? Non, hai que completalo, nada máis, que non estaba completo. Pero que lle faltaba logo? Pois non estaba completo. Claro, se eu entendo, Reme, eu entendo que a ti che pode parecer que non estaba completo. Eu eso entendo. Pero eso supón que ti dirás, pois, faltalle isto e isto por non estar completo. E eu que che pregunto é, que é iso que dices ti, faltalle isto e isto? Pois non estaba completo, en este momento non lle podo decir que era o que faltaba, porque ahora mismo non o teño aquí. Xa lle direi, se o queres saber. Vale, pero sí, home, teño interés en saberlo. Ben, e a razón de escoller esta empresa? Requeriuse a tres empresas e esa era a que nos parecía máis axeitada, un precio, creo que era o máis barato, me parece. E que tres empresas se requeriron? Non sabes, de memoria? Bueno, pero eran tres empresas. Vale, bueno. Outra cousa, era, mira, levamos todo o inverno, a verdade é que todo o inverno non, do inverno do ano pasado e este brao en que o camiño perimetral está, a verdade é que ten tramos nos que está lamentable, salvo o tramo ese que se amañou por ali por xunto a Maciñeira, pero na zona, por exemplo, aquí de chegando a Aresa, que encima aí pasa bastante xente, porque dai veñen os das Meilanas e os das zonas do Regabaixo, que está, bueno, a verdade é que está que dá pena. Eu digo, a intención vosa é abandonalo, porque vides de gastar unha cantidad de diñeiro bastante importante en señalizalo, por certo, tan importante como que gastastes vos máis en señalizalo que gastamos nós en facelo e en señalizalo. Pero bueno, eso xa é unha, como dice usted, unha gestión razonable de gasto de recursos públicos. Pero digo, tedes intención de limpalo ou en estas datas, ou vades deixar ahora que pase o inverno, ou que tes pensado facer? Ese tramo vai a ir agora en... Bueno, sobre todo o arranxo dun... Non falo de limpeza, simplemente, non falo de mellora de pavimento. Eso está en previsión, sí. Está en previsión de limpalo? E de arranxalo, sí. Vale. Mira, vimos tamén que se fixeron dúas pintadas na fachada do Cinemán. Nós tiñamos un problema parecido, quero dicir, non un problema parecido, é dicir, pasaba unha situación nos casetos do Pulpo, que, por certo, está pasando ahora, e que invitamos vos, pola mesma razón, a que retomedes, que cando se empezaba a romper algo e non se reparaba, pois parecía como se houbera unha invitación a seguir rompendo, non? E iso é unha situación que é moi lamentable, que a todos os que estamos e temos responsabilidade pública e a xente normal lle parece moi mal porque é un gasto innecesario e bueno, é fruto do vandalismo. E entón, pois, era importante pois, corrixila canto antes para que non dera esa sensación de abandono. Vemos que nos casetos do Pulpo tamén está pasando, por iso invitamos a que corrixades esa situación. Pero no edificio do Cinemán pois, aparecen dúas novas pintadas en dúas fachadas. Na fachada principal aínda non, aparecen unha lateral e nunha do fondo. Eu preguntei se tedes previsto tapalas canto antes, eliminalas canto antes, aos efectos de que eso non siga sendo unha parede de grafiteros sin xeito ningún. Sí, claro, que se vai a arranxar. Sí? Estos días, sí. Estos días? Sí. Vale. E o dos vidrios do caseto do Pulpo? O dos vidrios é máis complicado, pero bueno. Bueno, máis caro. Pero máis complicado, non? Complicado e caro. Pero tens previsto arreglar? Sí. Mira, con respecto ao parque que hai na Avenida da Coruña, ali xunto á Avenida, aí no seu día nese parque fixéranse unhos bancos diseñados e fabricados por unha empresa de Rábade, unhos bancos que bueno, a verdade que chamaban a atención porque eran de moita calidad e eu creo que era un orgullo tanto para o Concello como para a propia empresa que os fixo. Pero a realidade é que hoxe teñen os mangos desfeitos, están prácticamente comidos todos polo polen, ou, bueno, non sei se o polen, que eu deso non entendo, pero están
bueno, non digo podres, pero e eran uns bancos que sempre se nos advertiu moito que necesitaban un mantenimiento, se non anual, polo menos bianual. A realidade é que desde que chegaste vos non se lles fixo ningún mantenimiento e están que dan pena. E a verdade é unha pena que un produto de tanta calidad feito encima por unha empresa de Rábade nun lugar que luce bastante, pois esteñan xuxeitos a un abandono absoluto. A pregunta é se tedes intención de reparalos ou vades deixar que podan e desaparezcan ou... Sí, quedaron de facer as pezas que faltan e logo arranxalos, sí. Pero está encargado xa, está encargada xa a reparación? Unhas pezas que faltan, sí. Vale. Mira, con respecto ao centenario, os actos do centenario e a todo o que iba a ser un ano cheo de actividades e de delicias. Dentro delas había un proxecto do que eu escoitei falar de refilón e despois porque algúns dos participantes recurriron a min ou preguntaronme a min por certas cousas, por certa información para incluir nun cartafolio de Rábade que se iba a facer con arreglo centenario. Ben, eu, no que puiden, pois axudei, houve xente que se implicou moito e, que eu vinos traballar e sei que o fixeron con moito interés e hasta onde eu sei que fixeron un gran traballo, e además un traballo destas cousas que quedan para a posteridade, non? Pero a realidade é que ese traballo non sei, eu entendo que xa estará feito ou non, pero ese traballo, a realidade é que non sale, é dicir, que se fixe un traballo no que se implicou a moita xente colaborou e agora, o Concello parece que o ten como plan xeral, non? Aí guardado, escondido e que, non sei, que espera, sacalo para celebrar o 101 aniversario ou como é, ou sacalo nas eleccións ou non sei, non era, a pregunta é como está ese tema e que ten previsto fazer o Concello? Pois ese tema está en marcha. Pero en marcha que significa? En marcha está que se está traballando en ele. Que se está elaborando ese traballo aínda? Non está feito, non está rematado? Non sei se está rematado, penso que non. Non, rematado o traballo, si o que non estará será o traballo de imprenta. Como o traballo de imprenta? Pero a imprenta está contratada ou non? Sí, claro. A imprenta está contratada? Entón, desde que é a culpa que non sabe? Desde cando está contratada? Desde que se puido facer. Pero logo, de que é a culpa que non salga? Non sei. E sabese cando vai salir? Non. Vaya. Bueno, vamos a ver, e a última cuestión é a que nos parece pois máis preocupante, a verdade, nesta situación na que vimos. Vemos unha resolución da alcaldía sobre unha convalidación da omisión de función interventora dun expediente de contratación. E en concreto, vémola por tres facturas da asistencia técnica que se lle está a pagar o técnico municipal contratado a dedo por este equipo de goberno e incumplindo a lei, claro, e por unha factura de recollida de lixo e de limpieza viaria de refuerzo, agárrate nada menos, de refuerzo de Jalcos Corporación, é dicir, a empresa que ten contratado o servicio de limpieza e recollida viaria, págase unha factura eu creo que por un mes, non vexo ben aquí, xa casi tengo as gafas. Do 7 do 8 ou 12 do 9. Do 7 do 8 ao 12 do 9, é dicir, por un mes faise un refuerzo, do 7 do 8 ao 11 do 9. A xente podese dar unha idea de como estaba o pueblo. Podese dar unha idea porque o vimos todos, incluso houve bastantes comentarios nas redes sociales. Pero é que non só pagamos os 100.000 euros que temos contratados anuales, non, é que nun mes pagamos 11.000 euros, así, con toda a alegría. Bien, pois isto xunto con outras tres facturas de asesoramento técnico ao Concello, pois provocan que haxa unha situación que a alcaldía teña que emitir unha resolución
pola que convalida a omisión da función interventora no expediente de contratación. É dicir, xa non estamos falando do levantamiento dun reparo dos que seguimos vendo continuamente, non? Reparos de legalidade nas que o Concello decide pagar cousas que non están legalmente axustadas, como se refieren nos informes. Ahora xa é a omisión da función de intervención. Xa é que xa prescindimos do secretario e oblígase o secretario a ter que facer a advertencia de oiga, estos señores ustedes non poden facer estas contratacións sin contar comigo, que son o secretario. A razón é a que se debeu que a alcaldía dese este salto, iba a decir de calidade, pero é precisamente todo o contrario, este salto no descontrol económico de gasto do Concello. Cal é a razón? Non é un descontrol económico, simplemente é pagar... É a primeira vez que se fai da historia do Concello de Ramos. Claro, pero é que é a primeira vez que se fai porque algunha vez ten que ser a primeira. Bueno, a ver si, Según nos pero comentou podía o ser. secretario, ahora a lei obriga a eso. No, pero tamén podía facer un reparo. E seguir o pago, claro. Pero agora a lei obriga a facelo así. Entón, pois, houve que facelo así. E xa está, non hai máis volta de folla. No, son dos cousas distintas. Claro que son distintas. Claro, son dos cousas distintas. Máis ou menos... No, isto é máis grave, Bueno. Quer dizer, eu non quero, eu quero que este Concello non teña problemas, eu quero que este Concello funcione non como os demais concellos, sino como os concellos que funcionan ben. Pero o que non se nos pode pedir a oposición é que comulguemos con rodas de muiño e que nos esteñamos facendo os tontos mentras o goberno decide gastar o que lle dá a gana sin control ningún. Porque eso nunca pasou neste Concello. E entonces eu creo que é unha situación que a mí esa explicación valerá a ti, pero non sei se esa explicación será aceptada donde teña que revisarse. Entonces eu creo que estades cometendo un erro e, desde logo, a miña resposta pareceme completamente insuficiente. Non hai máis preguntas. Bueno, eu quería preguntarlle porque quedaron de traelo para hoxe, que era o informe sobre os gastos e a recadación das festas de agosto, que se preguntou no anterior. Sí, non cho digo todo porque nos tuvemos que mandar a refacer unhas facturas que viñan mal os conceptos eso, pero se queres digo xa así máis ou menos. Sí, basicamente o que preguntamos era o custe e a recadación. O custe das festas de San Vicente de Verán e por eso che digo que é sobre 30.000 euros, non sei se é 29.900 ou 30.500, porque é unha factura que viña mal, tiña que vir en dúas facturas e viña en unha e foi a que mandamos refacer, máis ou menos, A aportación das festas das empresas de campo da festa e tal son 5.150. A aportación dos ciudadáns 6.150. 1.150 quere dicir con aportación de empresas e do campo da festa 5.150. 6.000, 6.150, que teña aquí outra maiores. Aportacións dos ciudadáns, voluntarias e tal, 950. Eu gasto, eso, 30.000. Non sei se pensan facer de algún outro xeito, porque, o sea, recaudar a recadación das empresas do campo parece moi inferior a outras épocas. Outros anos, sí. Non sei. Tamén é inferior a aportación dos veciños, bueno. Por eso éramos partidarios de que as festas, e seguimos sendo partidarios de que as festas que as faga unha comisión. Como fan en outros sitios. Pero son partidarios porque se recauda menos ou porque quere dicir vostede? Porque o Concello pensamos que ese gasto que se fai nas festas que podía ir radicado a outra cousa.
mellor máis necesaria é que disfrutaran todos os veciños, non unha parte. Non entendo ben, señora alcaldesa, quer decir, se vai haber unha comisión, quer decir que o Concello non lles vai aportar nada, Sí, non? claro, nos vamos a axudar, evidentemente, Por dentro do menos Concello 30.000 sempre... Claro, se 30.000 vai tampouco a- me parece nada excesivo para unhas festas de verán. Pero hai que hai as de verán. Quer decir, hai as de vostedes inverno. fan documentales de 5.000 euros a empresas de millonarios, darlles 30.000 euros para que disfrutemos todos os veciños de Rábade non me parece nada excesivo. A ver, non... Pero bueno, vostedes deciden facelo así, eu... Pero bueno, os datos son eses, vamos. Vale. Teñen aquí unha pregunta dos veciños que eu tampouco sei se acerta ou non, que o vixiante de seguridade non parece ser que non vai sempre á salida e á entrada do colo do instituto, ou se vai ou non, ou... Eu non o sei, a verdade. Porque eu encontrei un veciño que me dixo que non iba, e despois falando con unha veciña, díxome que sí que solía ir. Entonces non o sei. A ver, normalmente digo porque non che podo dicir ao 100% porque mellor algún día falta por alguna cousa, ou se está de vacacións, ou algún día que ten libre, pero vai sempre ás 2:30, a hora de salida do instituto e do colexio. E agora, como houve algunha proposta, porque houve algunha queixa de que se había ás 2 a hora de salida do colexio, que tamén había algún problema de tráfico e tal, agora, cando pode, vai ás 2 tamén. Así que vai as 2 veces, ás 2 e ás 2:30. Vale, que eu pregúntolles por, Sí, bueno. en caso de que non fora se tiñan pensado que vai ou reforzar ese servicio ali, pero bueno, xa me está dicindo que vai ir as dúas, o reforzo do... Vamos, o que lle demos foi de que fora sempre. Eu algún día falta. Na que eu encontreime as dúas versións, por eso Sí. quería saberlo. Home, non sei, parece que tampouco está. Hoxe está, claro, hoxe por exemplo non está. Bueno, Pediu o non está, día non está. por lo que sexa, entonces, pois, se non está, pois non irá, pero normalmente vai, Vale. Quería facer outra cuestión que esta xa é un pouco, creo que xa é un pouco abusiva por parte de quen está a incumplir a lei, que volvemos a ter outra vez os animais soltos no polígono, outra vez. Sí, non había, non Non estaba. había. Home, o domingo podo enseñar eu as fotos ao redor do campo de fútbol e do cuartel da Guardia Civil soltos, sin cercar, que polo menos no polígono estaban cercados. Aquí sin cercar. O domingo, que pasei de casualidade, que non iba buscando nada, que pasei por ali de Sei que casualidade. dicías da finca aquela que... Na finca aquela estuveron as obras. Estuveron facendo as beirarrúas, ali que están, bueno, supoño que están beirarrúas, ao lado Sí. do pabellón municipal, estaban nesa finca, dun lado ao outro. Dende o día 23, teño aquí anotado, dende o día 23 de outubro, levan ali. E este domingo xa foi que estaban donde están os árboles frutales, ao redor do campo de fútbol, polo cuartel ao redor e todo. Están. Todos sabemos que é esa persoa. Sí, no, sí, está máis que avisado. Pois habrá que facer algo, non sei se van tomar algunha represalia Haberá que tomar haberá que tomar algunha medida maiores porque xa está avisado, comunicado, por escrito, por todo, bueno. Claro que outro día causou, o sea, ao redor do campo de fútbol, quer dizer, sin cercar nin Sin nada. cercar ni nada. Estaba ele ali, co coche e cos animais. E hai máis xente que leva a pasear algún animal que se poñía, pues nervioso, claro. Máis que nada. Pero bueno, que pasan coches, pasan camións, pasan persoas, non sei, a veces trae un toro, non sei se é perigoso ou non, eso non podo valorar. Pero bueno, anímolles a que tomen algunha medida. Falando, ahora retomando do campo de fútbol, que teñen pensado facer algo ali, que teñen que van a levar a cabo, non sei se é porque non é unha obra feita súa que é do anterior goberno financiada pola Diputación, se é que como é de outros non queren facer nada ou van facer algo, porque levan 2 anos e medio para facer algo. Home, agora ainda se fixo, ainda tuvemos agora unha subvención da Xunta de Galicia para os aerotermos, no campo de fútbol puxéronse. Pero que van a facer? Porque ter equipamiento e non poder usar tampouco sirve de nada. Pero é que claro, estaba antes facer un vestuario, claro, agora hai que facer outro. Tampouco ten moita hora que facer un vestuario, habería que facer os dous.
Bueno, pero Levan 2 anos e medio vostedes aquí, con reunións coa Federación Galega, trouxeron aquí a non sei cantos cargos do Partido Popular, a falar do campo de fútbol, de non sei que, en 2 anos e medio non puderon facer nada. Do campo de fútbol solo falamos ca Federación. Recordo que aquí o Coxe é o presidente da Federación Española veo aquí a Rábade. O Coxe é o presidente da Federación Española de Fútbol. Algo falarían con el do campo de fútbol de Rábade, digo eu. Falamos, evidentemente, para iso viñeron. Bueno, pois entonces un cargo do Partido Popular no seu día. Non. Quer dicir, pero bueno, a cuestión é que teñen pensado, que van decidir, Pois sí porque... que temos pensado facer de algún, pero non ainda o decidimos se facelo con un obradoiro ou co plan único, facer un... No, completado. pero xa me refiro a nivel deportivo, se teñen pensado crear algunha escola ou algún equipo, algún club de nenos, que era o proxecto que tiña o anterior grupo de goberno, non? Sí, pero había que rematar as instalacións. Se non rematas as instalacións non podes traer nada. Señora alcaldesa, había un vestuario feito novo. Bueno, Vestuario novo. Vestuario E un vestuario antigo. Que se estuvo xogando nos vestuarios antigos durante 30 anos. bueno, me gustaríame, eu non sei Vai, se me 30 anos, atrevería, eu non sei se me atrevería a meter ali nin a nenos, nin a maiores, nin a adultos naqueles vestuarios. A ver, o vestuario local estaba reformado. Bueno, vale. Reformámoslo ademais nós. Xa me reforma eso, pero vamos, aquelo... Pois imagínese como estaba antes. Entonces, a ver, non están mellores os que van xogar por aí, a outros lados, Non estaban mellores que o vestuario local. Estou falando co local, A ver. Pero bueno, non sei se eso, contemplan facer un clube ou apoiar a alguén para que faga un clube. En eso non sei, non pensamos todavía, pero hai xente que quere, xa se falaron con nós de que querían facer algún club. Bueno, E que ademais da mantén o apoio do Federación, Concello. se non hai un club, da Federación non pode recibir ningún tipo de axuda, se non hai clubs. Pero van apoiar Sí, esas claro. iniciativas ou... Sí. Vale. Unha cuestión agora, ademais porque me toca a min cerca, eu non a sabía hasta que me comunicaron que o outro día aquí o Clube de Tenis de Mesa tuvo unha xornada triple con moitos partidos e se solicitou o Centro Sociocultural. O Centro Sociocultural solicitou para xogar un partido. Parece ser que o clube tuvo que pagar unha tasa. Sí. Tuvo que pagar unha tasa cando o clube leva Sí. escolas municipais deportivas de Rábade e Rábade Centenario, nombres consensuados con vostedes. Sí, É dicir, que se lle cobre a un clube que leva o nome da Escola Deportiva de Rábade por usar ese sitio durante hora e media, 2. Sí, eso foi bueno, foi a persoa que o fixo, que fixolle como se foran de fora, e non pode ser. Eso, xa temos que miralo agora, pero es que non está hoxe. Vale. Quero dicir que pensei que xa era unha tasa que se iba a aplicar polo menos a xente de Rábade e a un equipo que leva o nome das escolas de Rábade xa me parece abusivo, vamos. Sí, eso sí que... Xa foi un erro logo. Vale. Pareceme ben que fose un erro solo. A ver. Bueno, non sei se as dúas preguntas sempre recurrentes, non sei como seguimento do tema da ambulancia e do da leitería, non sei se nos ten algo máis que comentar. Da leitería, como xa saben, as licencias están, como está a modificación do plan está co plan parcial, pois as licencias están en stand-by, tamén ten algún requerimento por parte de Augas de Galicia. Bueno, aí está. En principio está aí, está parado. Non sei que pensan facer. Pero o Concello no referente a... que me dicías da... Na ambulancia, os dous temas que son... Na ambulancia temos ahora unha reunión co propietario, a ver se nos aclara, porque claro, a nos... O propietario do local ou co propietario da empresa? Do local, porque cada empresa non... Vamos, nos temos que falar co propietario do local. Entón, vamos ter unha reunión con pero el ustedes son coñecedores que hai unha empresa. Sí, ahora sí. Claro. Xa fixo o informe o vixiante, entonces, pois, bueno, tenemos unha reunión con el para que, evidentemente, legaliza a súa situación. Van ter unha reunión con o propietario. Porque, bueno, e no caso da leitería van ter a reunión tamén? No, co propietario da leitería xa tuvemos moitas reunións.
E a decisión do Concello A a decisión do levar... Concello, ahora vamos a esperar a que remate o plan parcial, a que nos den a solución do plan parcial e despois, pois, bueno, actuarase. Tenemos que... Vale. Bueno. Unha pregunta pola situación da auga de Rábade. Certo que estes días saliu outra vez con turbidez e parece que ahora xa os veciños non se queixan, o que nos leva a pensar que no seu día, pois a mellor era xente afín a oposición a que facía esos scratches casi polas redes, non? Pero fora desto, sale unha noticia de que vostede se reuniu con Augas de Galicia e que dice que hai 8 pasos a levar en 4 anos e unha inversión, pero non quedaba moi clara na prensa. Non sei se nos pode dicir algo. A inversión do decantador, sí, que irá ahora para... Só é do decantador? Sí, bueno, o decantador e o arranxo do que é toda a estación depuradora. Na rede... Na rede... Por de Avenida de Vilalba, que sempre digo eu... Na rede estamos aí, bueno, en conversas para ver se se pode empezar a facer no 26, no 27, algo. Porque salía, non sei o que ten de certo, salía que había unha inversión como de cerca de 1 millón de euros ou algo máis de 1 millón de euros. Bueno, 1 millón de euros non chegaba, non era de 1 millón de euros. Si fixera a Avenida de Villalba sí que sería unha inversión dese tipo, claro. Pero Con 1 millón de euros non lles chega non nada. lles chega, fan falta 2, polo menos. Por eso yo estou dicindo. Pero será por fases. Pero non cales os... perdón. Nada, non é que teño unha alarma para acordarme de algo e... Non sei cales son os pasos eses a seguir. Tenon vostedes o decantador, a etapa... Sí, o primeiro é ese, o decantador e o arranxo da etapa, e despois a Avenida de Vilalba. É o obxectivo máis o que temos falado ca Consellería, ca Xunta. Vale. E... a última pregunta, que a min avergonzame un pouco traela aquí porque vostede quedou nunha cousa no anterior pleno e non se cumpliu, que é o acordo que vostede tivo na FEGAM e non fixo un minuto de silencio, que dixo que se iba... Fixémolo, Vostede dixo que non se iba a convidar. Sí que o fixemos, pero como xa o fixemos despois de falar no pleno que vostedes puxeron en prensa que non se fixera, que tal, fixémolo nos. De feito, hai fotografía de que se fixo nese... Vostede quedou aquí en que non se iba a convidar, e non nos convidou. Non, porque vostede xa puxo nas redes sociais, na prensa, en todo eso, que aquí non se cumplira. Pois como non se cumpliu. Pero non se cumpliu. Non se cumpliu no plazo que dixo vostede, pero... No plazo que dixo vostede, no plazo no que quedou vostede como parte da dirección da FEGAM, que aprobaron vostedes. Foron vostedes os que dixeron que iban a facer o 19 de setembro. Non no plazo que digo eu, dixo vostede como dirección da FEGAM. Foi vostede a que quedou en Pero estoulle dicindo que como vostede xa aireou a bombo e platillo que non se fixera, pois xa non... Non airei nada, non se fixo. Na data que vostede acordou como dirección da FEGAM. Na que vostede acordou, señora alcaldesa. Xa lle expliquei por qué, entón... Non me explicou nada. Dice, como se arriba en prensa, sin preguntarme se fora o que ano dixo, para empezar, señora alcaldesa, como saliu en prensa, non nos invitamos, a pesar de que vostede quedou de invitar. Non. Vostede quedou neste pleno de invitar, non sei. Pero, bueno, xa sei que as palabras súas son nuevo aire. Bueno, nada máis. Isto sí que me enfada demasiado. Pola falta de respeto hacia as vítimas e a falta de respeto hacia os concelleiros que estamos neste pleno. Pola miña parte non hai máis. Vale, pois rematamos logo o pleno.